Camping Baltar está situado en Portonovo, unha villa turística por excelencia, detrás do campo de fútbol e ao lado de Sanxenxo, zona turística por excelencia tamén. Estamos en recepción, o sitio onde se reciben os clientes, se lle indica a zona onde van a acampar, máis a despedida cando se van. O Camping Baltar dispón de bungalós, zona de acampada, zonas para familias e zonas para xente xoven. Hai unha serie de servicios para que os clientes teñan un servicio idóneo que pasen unhas vacacións como merecen. Temos bungalós que están equipados con todo, roupa, televisión, nevera, cuarto de baño, que son moi solicitados polos nosos clientes. O visto está que repiten ano a ano. O camping dispón de unha serie de actividades, hai animación, hai unha serie de... hai ping-pong, hai campo de fútbol, hai pista de tenis, hai unha serie de fontes con agua potable por todo o camping. Temos 3 piscinas de niños, 2 delas con tobogán, e unha piscina de adultos. Ten unha serie de servicios, ten de servicios exclusivos de minusválidos, servicios exclusivos de bebés. Aquí no camping dispoñemos un parque infantil donde hai tobogán con piscina de chaputeo, unha torre, columbios, dancíns. Estamos nun parque infantil donde se xuntan un montón de rapaces, incluso cos pais, porque hai bancos para sentarse os pais para controlar os rapaces como están pasando, e os pais tamén o pasan ben porque lle axudan tamén a veces a estar no tobogán, na piscina de chaputeo, na caseta de actividades, no hinchable cando non chove se pon aquí, e os pais pois disfrutan tanto como os rapaces. Un dos parques vai a estar coberto para cando hai mal tempo, que teñen os rapaces onde facer actividades, ver a televisión, hinchable, unha serie de temas que aos rapaces lle favorecen moito. O Camping Baltar dispón dunha serie de barbacoas repartidas por todo o camping, e a xente que ven pois lle gusta moito.
E sobre todo, cando hai unha despedida de solteiros, que se fan moitas aquí, pois utilíceno casi sempre porque hai unha serie de personas que se reúnen para ese evento, é unha forma de unha convivencia especial para as persoas que están celebrando calquer acontecimiento, e deso están as utilizando moitísimo no camping. Fan asados, usan o viño tinto e albariño que cosecha o camping, viño ecológico e natural. O Camping Baltar dispón de restaurante, supermercado, cafetería. Nós temos un servicio especial de platos especiales do camping, como son calamares ao Camping Baltar, especialidades en paella, en churrasco. Funciona moi ben e o precio é moi asequible. O Camping Baltar está en unha zona estratégica porque está no centro dunha serie de monumentos, zonas de ocio, playas. Nos lle agradecemos moito de que volvan de novo e os que non viñeron nunca que nos visiten.